A ver de que vai. Na radio, os sinais horarios consisten en 5 chíos curtos máis un longo. Iso é certo ou iso é falso? Quedei como a ti. Na Que son os radio... sinais horarios? Cala, na radio... Telos escoitado seguro, Borja, amigo. Como non vas ter escoitado? Cando son en punto, en todas as radios, Pero dice, hai son uns sinais. las... Non hai uns pitidos. Non vos son eso. A min de nada. É que... Ah, espera. Antes dos boletíns informativos, por exemplo, na Radio Galega, antes de vir un boletín ás 12 en punto, Xa, é que eu creo sempre que... hai uns pitidiños, non vos sona? Un pi, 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 non sei. É que eu creo que... Dice, son as... É que eu creo que a nosa generación non escoita a radio, Lucía. A ver, por favor, espera un momento. Un saludo para Radio Galega, patrocinado por Borja. Radio, sinais horarios que dicen 5 chicos máis un longo. Isto ten que ser falso. Pero vamos a ver, como, en plan rollo, son as 5, pi, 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 pi. Ou como? É que non entendo como é. A ver, A ti de che que é falso? isto é falso. Isto é falso. Como nos van poñer a nos a contar os pitidos, yo? É que é verdad, como van poñer a xente que é Falso. ahora a Catedral de Santiago, pum, pum, non.